Despois de máis dun mes e medio confinados nas súas casas, os máis pequenos puideron volver ás rúas. Para protexelos, dende a AMPA do CIP Ascardia decidiron conseguirlles máscaras. A adquisición foi posible grazas á colaboración coa asociación Xente de a Pé, unha maneira de premiar aos pequenos polo seu comportamento durante o confinamento. Bueno, la idea de todo esto es transmitirle a las familias que nos seguimos acordando de ellos, pero sobre todo es un mensaje de cariño y agradecimiento para todos los niños de la Ascardia por lo bien que lo estuvieron haciendo hasta ahora. Ambas asociacións entregarán máis de 200 máscaras. O punto de recollida é a multitenda A Diario. Dende o AMPA organizan as nais e pais para evitar as acumulacións. Les mandamos un mensaje a través de un grupo que tenemos de colaboradores del AMPA, estableciendo los turnos y los horarios que corresponden a cada curso, para que damos hora y media para cada curso, para que no se junten muchos padres durante varios días, durante 2 semanas lo vamos a hacer para poder alargarlo lo más posible y eso, y evitar que que haya colas grandes a la hora de que no se junten muchas personas. As máscaras son elaboradas pola asociación Xente de a Pé. A agrupación xa leva confeccionadas máis de 8000 pezas durante a cuarentena. Hacemos mascarillas solidarias desde que empezó esto del confinamiento. Empezamos con las de adultos y cuando se abrió el confinamiento para los niños que pudieran salir a la calle, pues empezamos a hacer mascarillas para los niños. Na agrupación traballan 40 asociadas de forma solidaria para confeccionar máscaras de primeira calidade. Pues estas mascarillas son de algodón, como esta que llevo puesta, de doble tela, y en el medio tiene un agujerito para poner un filtro, que el mejor filtro que me dijeron pues es el papel vegetal, el papel de horno. A asociación confecciona as máscaras de balde. As súas únicas peticións son material para confeccionar máis máscaras ou alimentos pros máis necesitados ou a protectora de animais.